Saludos, buenas tardes. Hoy nos acompaña el cantautor ourensano Emilio Rúa. Con él compartimos los próximos minutos. Buenas tardes. Buenas tardes. Presentaba en el Liceo su último trabajo discográfico, que lleva por título Querida Alegría. ¿Cómo fue esa puesta de largo de este nuevo disco? Pues la verdad que, bueno, presentámoslo para todo público ourensano, que se quiso acercarnos al Liceo de Ourense. Pero bueno, pues foi unha noite emotiva, porque cando un se presenta na súa cidade, pois sempre un xeito ou doutro moi especial, non? Entón, bueno, a aposta pois era non arriscada, porque estás en casa, pero sempre tens esos pequenos nervios que parece que te volve un pouco para atrás, pero foi magníficamente ben, a xente respondeu de maravilla, bueno, podemos amosar un pelín como era a Querida Alegría nun xeito diferente. Acompañado de amigos como Rubén Ríos, por sí, exemplo. Por exemplo, que entre ele e José Luis Troitiña, do xerente do Liceo, pois fixemos unha especie de tertulia para facer o que o disco fora dunha maneira a presentación máis amena, que fora diferente, porque creo que ese tipo de formato aínda non se fai moi habitualmente, no que fixemos participar tamén ao público, que iso tamén é moi importante, e que sentiran parte tamén desa tertulia e tamén parte dese disco, porque moita xente tamén eu era. Como xurde este traballo? Pois a verdad que foi un pouco inesperado, sinceramente, porque estou inmerso tamén noutro proxecto de duetos que, bueno, comentei, vou comentando de vez en cando algo de como vai ser con artistas a nivel nacional, como Víctor Manuel, moita xente máis, e claro, eso leva moito tempo. Entón, como eu tiño moito material que quero publicar, pois vaisime acumulando, saiu esta idea. Digo, pois creo que é o momento de facer un disco feito todo íntegramente por min, que sexa o máis Emilio Rúa posible. E nace así Querida Alegría, pois, con moitas cancións acumuladas, outras revisadas de novo, adaptacións para a ocasión de temas populares. Entón, bueno, foi un pouco vexo como un disco de tránsito que para min está de momento dándome bastantes alegrías máis do que me esperaba de momento. E que tamén conta con varias colaboracións. Sí, de feito, pois, en principio tiña pensado facelo simplemente con a miña voz e nada máis, non contar con colaboración ninguna, pero depois pasei ao seguinte nivel, que é decir, bueno, a verdade que tamén que tanta xente que vas coñecendo, tantos artistas, pues, eu sempre me deixo un pouco como, non en deuda, pero sí que me apetece que a xente colabore, non? Que haxa esa unión entre artistas. Desde o primeiro disco que colaborou Uxía, aos seguintes, hai moitas colaboracións nos meus traballos. En este, por exemplo, depois empecé a pensar en xente de Ourense, como Daniel Miñoalia, como as Pandereteiras e Estreu, como os mozos de Daun Ourense, como o Queixumber dos Pinos, e digo, pois pode haber máis, a Coral do Liceo de Ourense tamén, aí está aí, e ao final, por unha cuestión máis ben personal e de aprecio, tamén que a Junquera que se prestou a facer a pousa, encantadísimo, que tamén é outro detallazo. Escoitamos a Emilio Rúa tamén en castelán, neste traballo. Tamén, por primeira vez, plasmo nun disco os temas en castelán, porque xa me apetecía facer algo, porque é a outra lengua que teño tamén, a que utilizo de vez en cando, porque, bueno, aquí sempre falo en galego, pero sí que é certo que é a miña segunda lingua. Apetecíame porque sempre deixei claro desde o ano 2000, cando empecé a gravar, gravo en galego porque quero que a música galega tamén sexa coñecida, a miña música sexa coñecida en galego, e darlle tamén a música galega pois, un toque máis actual de modernidade, non? Pero sempre dixen que tiña que cantar en castelán porque tamén é outra lingua que teño e que domino. Se non a dominara, pois non me atrevería a cantar. Se o mundo da música está cada vez máis difícil, para os cantautores moito máis. Son momentos raros, realmente, para a música en xeral, pero os cantautores gozaron de, digamos, de moito éxito, non? Antes, ahora mesmo, pois, a música como está avanzando nuns niveles que non sabe moi ben por onde vai, pois claro, parece que a figura do cantautor que está un pouco aí, non? Pero eu creo que o cantautor é unha figura que nunca morrerá. Sempre o creire, non sempre, porque sempre digo, imagínate que mañá se marcha a luz, que este mundo cibernético se desploma, que nos queda? Pois quedanos máis sencillo, máis primoxénito, ao final, que a guitarra, ao piano, a voz, a percusión, entón, eso, daí nacen os cantautores. De feito, este disco que conseguiuse gracias ao crowdfunding. Sí, prácticamente, sí. Foi un feito dunha maneira máis ben privada, porque quería que fora un pouco máis encaminhado hacia xente que leva conmigo pois, moito tempo. Xente que te apoia desde o principio, outra xente que se vai añadindo, pero bueno, xente máis ben amigos, familia,
que axudaran neste traballo. E así foi, gracias a esta colaboración, pois é como se fixo. Querida Alegría, que ainda non está nas tendas, pero que vai a estar moi pronto, non? Moi pronto. Sí, podrán buscar, pois me imagino que en todas as tendas, por internet, evidentemente, nas páxinas máis coñecidas, vamos dicir cales, pero bueno, nas que sempre suele estar a venta, e logo nas tendas, pois tamén, seguro. Entendo que teremos a oportunidade de escoitar este disco en directo na cidade, seguro que en alguna ocasión. Espero que sí, xa vou dicir aquí así para que sexa a primicia, a miña idea, eu 11 de marzo cumplo 40 anos, cumplo 33 no mundo da música, que xa son moitos anos. E bueno, creo que sería un bo motivo e un bonito día para mim poder facer 40 anos da miña vida un viernes 11 de marzo subido nun escenario. A miña idea é poder facelo no teatro principal, ofrecer a xente que irá ir un concerto, diría eu, visceral, no que se vexe a miña figura como creo que debe ser, que facendo cancións cunha guitarra, cun piano e pouco máis. Finalizamos o 2015. Que balance fai Emilio Rúa deste ano? Pois eu, a verdad que este ano para min foi raro, tamén teño que decilo, un ano curioso, pero de moito traballo. Iso é moi bo para un cantautor galego que leva pelexado tanto, pois é máis que un orgullo e un placer, sabes, poder decir, pois termino este ano con moi bo balance. Realmente, pois, tampouco me esperaba, pero todas as cousas que cando un traballa e ves que hai un interés por parte do público e de, bueno, pois, quen te contrata, non? Para que des un concerto, iso é, para min, xa un xeito que te sintes xa máis que pagado. Pero, aparte de iso, como nos dedicamos a este oficio, pois é unha bendición que conten contigo. E que lle pedimos o 2016? Entendo que sexa, polo menos, igual que a 2015. Sí, ao final, eu creo que vamos cair no tópico que é o máis importante, que é ter salud. Sin salud non hai nada, por moito que queiramos. Entón, o demais hai que loitalo, habrá anos ou épocas mellores que outras ou peores. Entón, con salud, vamos tirando. Pois, Emilio Rúa, moitísimas gracias por compartir estes minutos con nos aquí en Telemiño. Moitas gracias a vos, como sempre. E a vostedes, moitas gracias, como sempre, feliz ano a todo o mundo. Gracias.